A Federación de Asociacións de Veciños Castelao mantén as súas protestas contra os abusos bancarios. Este mediodía concentráronse diante da sucursal que o BBVA ten na rúa Gutiérrez Mellado, no centro de Pontevedra. Acábanse de poñer os primeiros caixeiros pagados pola Xunta de Galicia nese famoso rescate a bancos que nos estábamos dicindo. Bueno, pois que sepamos todos que cada caixeiro deses vai a recibir o banco por telo 14.200 euros cada ano. E ao mesmo tempo, unha das cousas que prima é que tamén poñan nos locales que son adaptados polos concellos para xa nin pagar aluguer. Entón entendemos que o que dicíamos xa das veces anteriores, é un rescate, pero pola porta de atrás moi claro. Critican que esta substitución de oficinas e persoal por caixeiros automáticos repercute tamén no cliente, que ve como empeora o servizo que recibe, mentres a banca volve ser a gran beneficiada. Os horarios de atención ao público non é certo que se ampliaran, porque hai determinadas operacións que sí que sigues tendo que facelas hasta as 11 da mañán. E máis, hai algunha entidade bancaria que sí que xa decidiu ir a poñer unha tarde, decidiu poñelo os xoves pola tarde, pois entendemos que non é nada descabellado. Cando alguén pode facer eso, o poden facer todas as entidades bancarias, non? Redúcese o persoal, pero aseguran o que non baixan son as comisións bancarias. Aseguran que moitas incrementáronse ata nun 100%. Que isto non pode continuar deste xeito. E se estamos en época de guerra, de crisis, de un pós-pandemia, o lógico é que volvamos a importes de comisións dos anos de crise, porque o que falamos, se aumentaron 150 algunhas comisións que non é de recibo que esteñamos. Dende o Movemento Veciñal de Galicia xa anunciaron un paso máis aló e solicitaron unha entrevista co gobernador do Banco de España para intentar mudar a situación.